Diga, queres falar co teu fillo? Como non vou querer? Papá. Sean, como estás, fillo? Quero escoitar. Xa chegou. Non, póñame outra vez, quero volver a falar con el. Xa falaches. Agora, atende ben. Moi ben. Douche outra oportunidade para pagar. Pero non vas falar máis con el, non me vas marear máis. Agora, vai en serio. Que respondes? Que non? Diga, non lle vai facer nada, non é tan estúpido. Ten Idea da cantidade de merda que lle podo botar en riba. Mira para a túa muller. Míralle para a cara, cabrón, sabe lo que lle podo facer ao teu fillo. Tes luz desde onde chamas, baixache as persianas. Non é unha especie de soto, como unha cova. Pois vaita facendo. Vaita facendo vivir nas tebras o resto dos teus días. Porque vou xuntar o mellor O grupo de cazarrecompensas do país. E vou dedicar a miña vida a seguir chorrastro. E a ver se baixas da burra. Pensas que me podes ameazar, Con quen pensas que tratas? Dame o diñeiro! Escaces eses 2 millóns. Sei que non entendes, Cristian, condenado cabrón do carallo. Non pago, non? Digoche unha cousa, se pensas que agora sofres, non tes nin idea do que é sufrir. Como non tiña os cartos, dentro dunha hora, o neno morre. Como non me devolvan o neno e ademais inmediatamente, máis vale que te mates ti. Porque cando te colla penso recrearme a punto. E cando acabe contigo vas maldicir a hora en que naciches. Vouche arrancar a puta cabeza, entendiches? Que che dean, vou matalo cativo agora mesmo. Quero falar. Ti mato, que te matas a ti mesmo, fillo de puta. Devólvame o meu fillo. Hola. Que? Sí, pois vouche dar. Jesus. Por favor, non, Deus. Pero a ti mato-te, maren! Es un fillo de puta. Matáchelo, condenado, fillo de puta. Oh, señor. Kate, vamos, Kate. Téneme ben. Ti que non matou, non eres. Nadie de aquí. Só quería falar.